Ben, boa tarde a todos e a todas. Antes de nada de dar comezo a este pleno extraordinario urxente, temos que ratificar a urxencia e sometela a votación. A urxencia, como ben vistes na convocatoria, se produce pola necesidade de incluir no plan concertado diferentes facturas que hoxe traemos a súa aprobación. Ese é o motivo da urxencia, para chegar en tempo e forma a esa xustificación. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Sai adiante co votos a favor de Movemento Salceda, PSOE, BNG e a abstención do Partido Popular. Pasamos, pois, aos asuntos da convocatoria, con un solo punto, expediente 701/2025, a aprobación do recoñecemento extraxudicial de crédito número 2/2025. O que se pretende aprobar o expediente de recoñecemento extraxudicial 2/2025, correspondente a exercicios anteriores, que se relaciona no expediente número 701/2025, facturas presentadas por Sociser Galicia SL, coa Vitae Servicios Asistenciales SAU, correspondentes a gastos do exercicio 2024, así como as presentadas en xaneiro do presente ano 2025 e que non puideron ser tramitadas con cargo ao orzamento do gasto do exercicio 2024, o cal correspondía, así como tamén as cantidades correspondentes ao terceiro trimestre de 2023 e o ano 2024, derivadas do convenio de colaboración entre o Consorcio Galego de Igualdade e Benestar e o Concello de Salceda, para o desenvolvemento do programa Xantar na Casa deste Concello, ascendendo o total destas facturas a un importe de 112.460,17 euros e os efectos de dar aos mesmos a oportuna aplicación con cargo ao orzamento deste exercicio, do exercicio 2025, e de data prorrogado no ano 2022, previo levantamento do reparo que se formulará a efectos pola interventora municipal. Paso a palabra ao concelleiro de Facenda, Álex. Hola, boas tardes, noites a todos e todas. Bueno, xa resumí un poquinho a alcaldesa. No anterior pleno ordinario do mes de febreiro presexemos a aprobación deste pleno o recoñecemento extrajudicial de crédito, no que, bueno, pues se pretendía, entre outras cuestións, outras facturas e outras propostas, pues aprobar tamén estas tres listaxes que traemos esta vez en pleno. Como non se puderon aprobar, non se puderon abonar estas cantidades, polo tanto, para non pôr en risco a perda deste diñeiro por parte de distintas subvencións, entre elas a máis importante que o plan concertado coa Xunta de Galicia, pues, bueno, decidimos separar estas tres propostas e traelas a un REC. Estas tres diferentes listaxes, bueno, unha corresponde a Sociser polo Servizo de Atención no Fogar, que suma un total de 101.387,86 euros. Despois temos a Teleasistencia, que son dúas facturas por importe de 345,11 euros, e despois temos a liquidación do Xantar na Casa por importe de 10.727,20. Isto todo fai un total de 112.460,17. Como ben dixen, a idea é aprobarlo neste pleno, poder facer o pago e pues, elaborar toda a documentación técnica precisa para poder incluílos na xustificación e na nova solicitude do plan concertado. Nada, se tedes calquer dúbida, xa sabedes. Palabras, Partido Popular. Boas tardes, noites a todos e a todas, tanto aos veciños, neste caso unha veciña que nos acompaña aquí no pleno, como os veciños que nos están vendo a través da canle de YouTube. Ben, estamos ante un segundo requerimento extrajudicial de crédito por 112.000 euros. O curioso deste reconhecimento, según nos transmite a alcaldesa, pois é que hai que justificalo, pagalo antes do 31 de marzo, que dicir, faltan 7 días para facer tanto o pago como a xustificación. Pero o curioso que fai 6 días tuvemos un pleno extraordinario convocada pola señora alcaldesa pola mañán para solicitar a subvención do programa Mais Provincia, neste caso o proxecto Un Ramal de Saneamento en Budiño. E había que solicitar eso pois antes do 3 de abril, o sea, tiñamos un plazo de 15 días. Pois, bueno, naquela a señora alcaldesa decidiu
convocalo pola mañán, ao final non lle quedou máis remedio que baixar, como se dice coloquialmente, ao rego, e convocalo pola tarde, como se había acordado neste pleno unánimemente por toda a corporación. Entón, non entendemos porque agora, con 7 días, pois o convoca pola tarde. Si o entendemos, a máis lle agradecemos que así o faga, porque é o que se acordou neste pleno. Entón, a conclusión que quitamos que foi un capricho da señora alcaldesa impolo pola mañán, porque yo lo digo e yo lo mando. Entón, xa non por nós, senón por os compañeros os demais grupos que nomearon a alcaldesa. Indo ao punto en cuestión, a este reconocemento, ben, salvo se é un erro noso, pero no primer reconocemento non iba a liquidación do consorcio do programa Sentar na Casa. Vai agora por primeira vez, que me corrixa o concelleiro de área se estamos errados ou non. Penso que non. E aí vai tamén, a partir do ano 2024 inteiro, pois vai o cuarto trimestre do 2023, que xa pudo haber ido xa no reconocemento, se é o caso, fora o caso, no 2024. E non foi, non sei, despois dun ano e medio, pois ten que vir ahora a pleno. O informe de intervención, pois, prácticamente un copia e pega de todos os reconocimientos extrajudiciales. Insiste na regularidade na tramitación administrativa, insiste no incumprimento da lei de contratos e insiste no incumprimento na orde de tramitación dos expedientes. Este expediente, como os que faltan, porque faltarán por vir, como mínimo un, que sepamos, pois, bueno, non deixa de ser outra falta de planificación de xestión deste goberno, parcheando a xestión económica con os orzamentos prorrogados do ano 2022. Se fai, levamos 3 anos sin orzamentos. E o resultado, pois, que vai ser que a primeiros do 2026, pois, bueno, pois, o goberno traerá, como ven sendo xa habitual, a este pleno, pois, unha serie de facturas en miles de euros, de facturas que se deixarán de pagar durante o ano 25, porque non hai crédito, non hai cartos, ou non habrá cartos para facerlle frente. E, sobre todo, facturas que entren a partir de mediados deste ano en diante. Por tanto, a responsabilidade dese cobro, dese pago a esos proveedores non vai ser deste goberno, perdón, deste grupo, nin no máis grupo da oposición, vai ser do goberno, por falta de planificación e xestión. Ou que dicir dos orzamentos do ano 2025, que se anunciou a bomba e a platillo fai 2 meses en un desayuno informativo. Donde están esos orzamentos? Eu creo que máis ben nin están, nin se esperan. Que eses orzamentos podían aliviar un pouco o do reconocimiento, un pouco, pero lembremos que este é un pouco a suma. Vamos, 2023 sin orzamento, 2024 sin orzamento, como acabo de decir, 2025 sin orzamento. Xa nos, a veces espero que o concelleiro de área nos diga cando está previsto. Si é que está previsto, nós pensamos que non está previsto, nin vai vir. Ao final, pois, bueno, pois estamos o mesmo, repetindo o mesmo, sin ningún tipo de planificación, sin ningún tipo de xestión, e se traballa a base de ocurrencias, e prova deso non é por este reconocemento, senón máis ben o que viu o pleno fai un mes e os que vendrán. E quería aproveitar, remato xa, señora alcaldesa, pois darlle un consello aos proveedores, aos poucos que van quedando, que son habituales, porque cada vez vemos que están entrando proveedores novos e outros xa non aparecen, porque xa saben que na situación económica do Concello é cando van cobrar, entón xa non queren traballar con este Concello. Pois, lle pedimos aos señores proveedores e sociedades que antes de fazer un traballo
para curarse en salud, cante facer un traballo para o Concello e exixan a señora alcaldesa e os concelleros de área que faga a consiguiente retención de crédito polo importe de traballo que van facer para asegurarse que van cobrar e non teñan que esperar un ano máis ou máis dun ano como se ten vido este pleno. E, por tanto, insistimos en eso, que exixan a retención de crédito, porque o cobren ou non cobren non vai ser responsabilidade deste grupo, vai ser da alcaldesa e do goberno. Gracias, alcaldesa. Unha vez máis, o concelleiro do Partido Popular incumple o regulamento e no lugar de 5 minutos consume casi 7. Portavoz do Partido Socialista, Xurxo. Hola, boas tardes, noites a todos. Bueno, por un lado, sorprendeunos un pouquiño a celebración deste pleno extraordinario urxente cando tivemos un pleno urxente a semana pasada. Tamén é certo que se consideramos que o motivo que manter o servicio de axuda no fogar como servicio de xantar na casa, sí, que son merecedores da urxencia que reflicte ese pleno. Como xa viñamos dicindo nosotros en anteriores ocasións, agardamos debatir en breve uns orzamentos e tentar que, sobre todo, este tipo de servicios que consideramos esenciais para a estabilidade social e para o funcionamento do Concello non queden a expensas da aprobación dun REC, nada máis. Grupo Mixto, BNG. Boa tarde a todos e a todas. Sin ánimo de polémica, o tema de que hai 6 días fixemos un pleno extraordinario, a verdade, creo que para a gran maioría é inexplicable en canto que aquel pleno pudo atrasarse para fazer con isto. É algo inexplicable. Sin ánimo de polémica, pero en 6 días, 2 plenos extraordinarios, dá para falar. Bueno, cando se ven con un reco, primeiro que se nos ocurre preguntar polos orzamentos, porque levamos meses por aí que se soltan comentarios de si orzamentos, comentarios, rodas de prensa, se orzamentos, se están preparando tal, pero seguimos sin ter coñecemento de nada relacionado con algo que nos saque deste impás continuado de recoñecementos extrajudiciais, non? Eu entendo que estamos frente a un recoñecemento no que debemos ser un pouco cautos na medida en que se trata de servicios sociais básicos que lamentablemente este Concello está obrigado a dar porque quen ten a responsabilidade política dos servicios sociais descarga neste Concello como descarga no resto dos concellos, non? A min extrañame, a verdade, revisando a documentación, ver como o Consorcio Galego reclama este Concello do último trimestre de 2023 e o reclama nun escrito de 15 de febreiro do 24 e se trae aínda agora aquí. Eu non acabo de entendelo. 15 de 2 do 24 faixe a liquidación por parte do consorcio e se trae en marzo do 25. Non acabo de entender por que este desfase en datas. Non hai máis dun ano que está reclamado por parte do consorcio. Non sei como o consorcio non ten tomado medidas, será para compensar en todo caso a política do actual goberno galego de maltrato aos concellos que non son da súa cor, non? Que xa sabemos como os trata. En todo caso, o que é inexplicable é que teñamos que estar discutindo un REC sobre algo tan básico como son servicios sociais. Estamos falando servicio de atención no fogar, estamos falando de xantar na casa, estamos falando da teleasistencia, porque neste concello calquer euro que se gaste en calquera cousa pode agardar o tempo que sexa necesario, pero o que non poden agardar son os servicios sociais. Será por isto que nós, en este caso, vamos votar a favor deste recoñecemento, sin, por suposto, dar, digamos, a nosa aprobación en ningún caso o xeito de como se traen as cousas, o xeito de que haxa unha falta de orzamentos que vamos camiño de 2 anos e medio sen orzamentos, e que isto me parece que o goberno debía dar
un impulso ao seu traballo para sacarnos de onde estamos. Palabras, Alex, Movemento Sí. Salceda. Unha aclaración para os tres grupos, no, respecto de 2 plenos en 6 días. Bueno, como ben sabedes, nun pleno extraordinario non se poden incluir outros puntos na orde do día unha vez xa está convocado. Por lo tanto, bueno, non tiñamos forma, non? E ademais, bueno, non era lógico retrasar outro pleno, xa explicamos no anterior pleno. Urxíanos aprobar o proxecto do saneamento do cerquido, Augas de Galicia si non lo estaba requerindo, e evidentemente non íbamos a pôr en risco un investimento que a Xunta de Galicia vai facer en Salceda por non convocar un pleno, non? Por lo tanto, bueno, esa é a explicación. Evidentemente, todo o que podamos traer un pleno, traemos un pleno, pero ás veces danse circunstancias que non se pode. E respecto do, bueno, sí, e respecto do que tamén comentou tanto o Grupo Mixto como o Partido Popular de sentar na casa, bueno, de feito nas liquidacións da Xunta de sentar na casa pon algunha, normalmente a Xunta que fai é ou liquidar ou a veces hai opción de, pues, mediante a compensación, non? A Xunta que se fai é unha compensación, sobre todo no Servicio de Igualdade e Benestar, destes importes non liquidados, non? Antes estábase facendo así e bueno, ahora xa non se pode facer así. De feito, como podes ver, os últimos requerimentos entraron en fechas de febreiro, ademais que había un de 2024 que tiña un erro e, polo tanto, non se está compensando, non? Antes existía o sistema de compensación e agora non. Por lo tanto, xa que convocamos este pleno, aproveitamos para incluir esta liquidación. E pouco máis, como dixen, as facturas traense para pagar e non pôr en risco este financiamento. As facturas, por exemplo, de Sociser, de atención no fogar e de teleasistencia, prácticamente hai que traelas sempre as de Sociser, as de atención no fogar sempre hai que traelas a recoñecemento especial de crédito, porque entran en xaneiro e son de 2024, por lo tanto sempre se van a traer a REC, non é nada que poderas decir. E bueno, iso, para non pôr en risco as subvencións. Segunda quenda, Partido Popular. Bueno, vamos a ver, señor Alejandro, eso que dice usted que as facturas de Sortiser que sempre teñen que rever o orçamento, eu creo que non é así, salvo que cambiaran ustedes a base de execución do orçamento. Dice que as facturas que entren hasta o 31 de xaneiro son traballos que corresponden, neste caso, serían, neste caso, o 2024, por exemplo, por lo tanto, non tiñan por que vir ao orçamento. O que hai que non tiña que vir a reconocemento, perdón, o que hai que orzamentar. Hai que elaborar uns orzamentos e contemplar ese custe, que por as liquidacións pode quitar, además é un custe que prácticamente todos os meses é moi similar. Por tanto, se isto fuera orzamentado, planificado, pois non estaríamos con estas facturas aquí. Isto, como acabo de dicir, isto é unha falta de planificación clara e evidente. Clara e evidente. Esa factura non tiña que estar aquí. Igual que outras, como moitas outras, que viñeron a este pleno fai un mes aproximadamente. Vai facer un mes aproximadamente. E pouco máis. Únicamente, señora Salustiano, o reglamento que creo que xa deixamos unha vez ou dúas, pero o reglamento que se está traballando ahora mesmo o firmou o señor Quintana. Por sorte. O firmou o señor Quintana, non o firmou o Partido Popular. Non diga usted, que pasa que é moi fácil a Xunta que discrimina os concellos, non sei que do color, pero os reglamentos que sepamos que regula os servicios sociales, as competencias, que está en vigor, o firmou o señor Quintana, que o sepa non era consellero do Partido Popular. Así que, por lo tanto, a mellor igual hai que darlle unha volta, non digo que non, pero é o que está en vigor ahora mesmo, é o que está en vigor. Nada máis, gracias, alcalde Sol, sabe que non gastemos 3 minutos,
Portavoz do Partido Socialista, Xurxo. Bueno, nada, dada a importancia dos servicios que se cubren e que se van subvencionar co pago destas facturas, nada, simplemente confirmar o noso apoio positivo a esta REC. Tano, PNG. Só unha aclaración, e que cando se fundou o Consorcio de Servicios Sociais, a maioría dos servicios que se dan hoxe non existían, señor Núñez Troncoso. No, as competencias siguen sendo efectivamente da Xunta, simplemente os servicios non existían. E o Consorcio foi un gran golpe de progresismo e de atención a determinadas cuestións neste país que nunca antes se mirara. E aínda que o Partido Popular intentou desbarallar o que é o consorcio en cantidad de ocasións, a verdade é que non pudo facelo. Iso tamén é realidade. Ben, non teñen a quenda de palabra, Salustiano interviu no seu tempo e el non nos interrumpiu. Dado o debate, pois sometemos entonces a votación o expediente 701/2025, aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito número 2/2025, votos a favor. Votos a favor de Movemento Salceda, PSOE, BNG, abstencións, abstención do Partido Popular. Damos por finalizada esta sesión plenaria, gracias e ata outro momento. Xurxo, Tano, quería falar con vos un momentín.